Ola, hoxe vou vos falar da obra de teatro Animaliños. Escrita por Roberto Vidal Bolaño e interpretada por primeira vez no Auditorio Municipal de Narón, en 2002. Animaliños é unha obra cómica, na que se contan os problemas e ocorrencias dos habitantes dunha urbanización de adosados, que están moi preocupados e molestos por mor dunha praga de caracois no xardín. A obra está dividida en 32 variacións, que representan diferentes situacións que se dan sobre o suceso da praga entre os diferentes personaxes. Algunhas delas son: hai un paraíso ao fondo. Nela, cóntase como foi a chegada dun matrimonio á urbanización, as súas preocupacións sobre o pago da súa hipoteca e o susto que levan ao ver algo entre as plantas do xardín. Outra é a ditosa praga. Nela, dúas personaxes conversan sobre as posibles solucións para a praga e as súas consecuencias. Por último, vouvos falar da variación unha de caracois. Nela, son os propios caracois os que conversan sobre o que sofren por culpa dos humanos. Se queres saber que ocorre no resto da obra e como remata, xa sabes, lea o libro. O libro gustoume bastante. É moi curto e lese moi rápido. Ademais, é moi entretido. Esta obra recibiu, en 2003, o premio a mellor espectáculo, mellor dirección, mellor texto original e mellor iluminación dos premios María Casares. O seu escritor, Roberto Vidal Bolaño, naceu en 1950, en Santiago de Compostela. É o dramaturgo máis prolixo da historia da literatura galega. Non é só a cantidade da súa obra a razón da súa importancia, senón as múltiples calidades que os seus textos achegan durante toda a súa actividade. A súa produción caracterízase por un importante compromiso coa lingua galega. Contribuiu á definitiva instalación do teatro galego en galego. Roberto Vidal Bolaño non é só un autor imprescindible para o noso sistema literario, senón que é considerado un dos dramaturgos europeos máis importantes do último cuarto do século XX. Faleceu en 2002.